Sí, sí, gústame moito porque a verdade é que son unha xente que se preocupa moito por facer as cousas ben, cuidan moito os xogadores, a verdade é que é moi entretenido falar con eles, son xente moi amable sempre, moi ben, estou encantado co club de Culleredo. Bueno, que tal foi hoxe este torneo? Bueno, moi ben, moi ben. Hoxe gañei dúas e perdín unha, e a que perdín a verdade que o pasei moi ben. Xoguei cun rapaz, xogou espectacular, un rapaz moi bo e o pasei moi ben. O importante para min é pasalo ben, xa non gañar queda moi lonxe, divertirse. Para min é divertirse e vir a pasalo o rato. Bueno, partidas lentas, ademais, en este caso, durante 2 xornadas e de feito as últimas se están prolongando bastante. Si, si, o ritmo está bastante ben porque tampouco é moi lento, poderíase xogar máis lento, pero hoxe estamos indo xa, vaise facer de noite e ainda estamos aquí, hai que ir a cenar e mañana hai que ir ao cole todavía os rapaces, pero bueno, moi ben, a verdade é que está ben. Unha pena que fixo onte un pouco de calor, pero bueno, hoxe estivose ben aí. A verdade é que sí, tocou unha fin de semana realmente calurosa que de feito moita xente imagino que prefería non estar na praia. Algúnha xente, sei especificamente que algúnha xente deixou de vir por ir á praia porque onte que fixo moita calor, non había quen parase aí, pero, bueno, a min o xadrez gustame moito, entonces ao final, pois, é o meu hobby, entonces estou aí, ao final hai que ir aí a xogar. Bueno, agora chega o verán, hai torneos e ti tes máis ou menos agora claro en os que participarás ou según vayan vindo. Según vayan indo, depende onde esteamos, porque ás veces estamos de vacacións, ás veces estamos por aí adiante, pero bueno, depende da fin de semana que toque, seguramente xogarei máis de dous, máis de tres, seguramente xogarei máis de dous e máis de tres. Bueno, pois esperemos verte máis veces aquí no noso concello e sobre todo pois falaremos nos seguintes torneos tamén cando un equipo que imagino que ten a súa competición ligueira e tamén este ano querrá facelo o mellor posible. Pois me desexo moita sorte a Culleredo porque son unha xente que realmente o fan moi ben, se portan moi ben e moitas grazas. Gracias a ti, un saúdo.